No marco do convenio coa Galería de Arte O Faiado, o Concello de Ribeira alberga unha nova exposición. Desta volta trátase da pintura do uruguaio Hugo Mario Pereira, quen ofrece unha mostra das varias técnicas e estilos empregados na súa obra dende o ano 2009. Es una retrospectiva que arranca en el 2009 y bueno, hasta el año pasado. Hay diferentes técnicas, diferentes materiales a utilizar. A mostra permanecerá exposta na Casa do Concello ata o 31 de xullo. Non é a última, posto que a intención do Executivo é convertelo consistorio nun espazo máis de exposicións para chegar a arte a todos os cidadáns. Aquí se consigue o doble obxectivo de dar a conocer as obras de artistas locais ou relacionados co municipio ou relacionados pois con galerías do municipio, pero aparte pois temos a suerte de que eu creo que a Casa do Concello pois se pode ver moito máis lustrosa con estas obras de arte que cando carecemos dela. E por último, bueno, pois é unha forma tamén de acercar a cultura, en este caso a pintura á xente, porque a Casa do Concello ten a obligación prácticamente de vir algunha vez ao longo do ano.